Vale, pues buenos días, Emilio. Cuando quieres empezamos con la rueda de prensa previa del Míster. Bo día, un saúdo. Bos días. Quería preguntarche primeiro pola peregrinaxe de campos que tedes que facer, non? Por mor do estado dos mesmos. Ceao, Pola, Socarro, como levades? Bueno, pois o levamos ben. A verdade é que sempre que haya solucións, pois hai que acollerse a elas, non? Si é certo que desde hai cousa de un mes, 3 semanas, pois o ceao con estas chuvias e co tempo que temos, pois estáse vendo afectado. Temos a sorte de ter, bueno, pois ese club amigo como é o Pol, que nos cede as súas instalacións. A verdade é que están espectaculares e nos axuda a traballar ao largo da semana. Bueno, témonos que adaptar, pero non é ningún inconvinte, todo o contrario. Todo o que sexa adestrar en boas condicións, benvido sea, e nese sentido non hai queixa. Non viste como transcurriu a semana? Recuperarse a José Amo tras sanción? Alguna novidade máis? No, a semana transcurriu ben. Creo que bueno, como a todas as semanas, facendo análise do que foi o partido, quedándonos con ese aspecto positivo da segunda parte, desa evolución do equipo, dese paso adiante, desa competitividade que se tuvo, con ese resultado que bueno, son deses resultados que saben a victoria, non? Sobre todo como se deu a primeira parte e a entidade do rival, e a partir de aí, pois, centrándonos a medida que vai entrando a semana no próximo rival, e preparando un pouco, pois, o plan de partido. Semana boa, semana de reflexión, como sempre, pero quizáis esta un pouco máis para seguir crecendo como equipo. Bueno, levades 30 remates nos dous últimos partidos. 17 en Bilbao, 13 outro día diante do líder Tenerife. Falta precisión nada máis. Habéis estudiado a través de vídeo se é técnica de remate, se é ocupación de espacios, cal é a clave? Porque 30 remates en dous partidos en primeira federación é unha cifra enormemente elevada. Sí, a verdade é que esos datos, esas cifras, dan información que está directamente relacionada co modelo de xogo, non? Non tería moito sentido dicir que queremos ser un equipo dominador, que queremos ser un equipo ofensivo, si despois os datos din o contrario. Si é certo que creemos que nas últimas semanas o equipo creceu nesa liña, non? Creo que ata hai 3-4 xornadas, seguramente ata despois da Ponferradina, ou entre Guadalajara e Ponferradina, o equipo viñamos falando de que na fase ofensiva todo o que tiña que ver ca iniciación e ca creación estaba ben, que nos faltaba ese último tercio de campo. Creo que o punto está, ou a palabra que temos que buscar é a da eficiencia, non? Creo que pouco a pouco o equipo cada vez ten máis presencia en área, chegamos con máis futbolistas á área contraria, tamén chegamos máis veces ou con máis claridade. Agora creo que o punto está na eficiencia, é dicir, que eses xogadores que poblan o área e ese balón que chegue a eses rematadores que teñen maior índice de acerto. É dicir, non é o mismo que o balón lle chegue a un lateral, non? En condicións normales, aínda que traballamos toda a semana finalizacións, traballamos chegadas de laterales que tamén teñen que facer goles e demais, que lle chega un día inteiro, non? Supónse que vas a ter maior probabilidade de gol se lle chega a un Zueta, Nico Reniero, a Teo, aos xogadores de ataque, que se lle chega a un xogador defensor, non? Entonces, creo que hai que chegar a ese punto. Creo que o que temos que buscar é a eficiencia por encima da cantidade de veces que cheguemos. Evidentemente, si chegamos moitas veces teremos máis probabilidades, pero nós o que queremos é chegar ás veces que sean necesarias, pero con acerto. Logo, en fase defensiva, alguna vez os comentado, preocúpache a transición ataque-defensa e as xogadas a balón parado na tua área, ou non? Sí, claro, por suposto. Dentro do noso modelo de xogo, unha vez máis, pois a relación da primeira pregunta,
Si queremos ser un equipo ofensivo, si queremos ser un equipo que conviva moito tempo ou que viva moito tempo en campo contrario, temos que ter en conta que o momento de pérdida, o momento tras pérdida é fundamental, non? E despois, evidentemente, esas xogadas, entre comillas, ailladas que hai no noso deporte, no fútbol, que son as accións a balón parado. A semana pasada contra o Tenerife, sen ir máis lonxe, queríamos ou o que sabíamos que tiñamos que intentar cortar precisamente eran as transicións e as accións a balón parado. O primeiro gol ven dunha transición deles que acaba cunha falta de Jorge no lateral de área, desa falta ven un córner, dese córner ven o gol. Creo que as mellores ocasións do Tenerife na primeira parte foron precisamente de pérdidas nosas nese momento de transición, e despois o segundo gol que ven nunha acción a balón parado. Creo que, bueno, cando un corpo técnico, un adestrador, traballa o seu modelo de xogo, temos que saber ou temos que conocer o dedillo cales van a ser os nosos puntos fortes e cales van a ser os nosos puntos débiles. Neste caso, no noso modelo de xogo, sabemos que o momento de pérdida as accións a balón parado pois son un pouco o que pode desestabilizar, e no que insistimos seguramente máis na fase defensiva, non? Nese cambio de rol, nese atacar ben para despois defender mellor, que a realidade que, bueno, os números din que somos o segundo equipo menos goleado, o cal fala moi ben do que estamos facendo. Bueno, temos que seguir crecendo na parcela ofensiva. E ao remato, de Tenerife a Tajonar, un partido completamente diferente, non? Promesa ser un equipo de xogo físico, de fútbol de contacto, de moito balón detido, balóns divididos. Bueno, evidentemente un rival diferente, un tipo de partido será diferente tamén. Sí, totalmente. Bueno, isto é o que ten esta categoría, non? Dunha semana a outra cambias dun contexto, non só polo escenario, como pode ser o campo, sino dos propios rivais, non? E ainda por riba, pois, neste calendario asimétrico que temos, un nunca sabe cando chega en mellor momento cada partido, non? Porque hai calendarios, o calendario asimétrico que ten é que hai veces que colles a equipos nunha dinámica moi positiva, outros que veñen nunha dinámica moi negativa. Bueno, ao mesmo tempo é difícil de analizar os rivais, porque nun calendario simétrico, si miras os 3, 4, 5 últimos partidos, sempre os ves cos mismos rivais, cos mismos comportamentos, podes buscar partidos contra rivais parecidos a ti e ver que cousas fan. En este calendario asimétrico pois é difícil, porque ao mellor cando vas a ver o rival resulta que cando xogaron contra un equipo parecido ou que máis asemella a ti, pois ao mellor foi hai un mes, 6 semanas, o cal no fútbol eso non é real, pero desde logo que é un contexto totalmente diferente. Creo que nos vamos a ter que adaptar a ese contexto, tanto o terreo de xogo como sobre todo o rival, e dentro da nosa idea pois vamos a ter que ter en conta pequenos axustes que nos acerquen á vitoria. Moi ben. Muchas gracias, Emilio. Gracias.